Hoxe vou vos contar a historia de María. María vive nun pobo no cal hai un terreno que está abandonado. Todos os días, cando vai ao cole, pasa por diante deste terreo e imagina que un día o seu soño farase realidade nel. Así que, en canto chega ao cole, vai correndo a biblio para coller libros e poder informarse e investigar. Cando remata o día, María volve á súa casa, onde están seus pais. E ela, todos os días, lle conta cal é o seu soño. Pero eles sempre lles din: unha nena ou unha muller non poden dedicarse a iso que ti queres. A María iso enfada e marcha dando un portazo. Vaise á casa de súa avoa. Unha muller moi doce e moi sabia, que sempre lle dá o mesmo consello a María. Dille: lembra, sempre poderás ser o que ti queiras ser. Ten só un pouco de paciencia. Pasaron uns anos e todos os habitantes dese pobo recibiron unha carta na que se lles pedía que visitasen o terreo abandonado. Pero cando chegaron ali, levaron unha sorpresa. Xa non estaba abandonado. O primeiro que viron foi un cartel que dicía: o circo de María. Vaya sorpresa levaron. María cumprir o seu soño. Pero que este cartel, sabedes onde se atopaba? Pois nunha gran carpa que enchía todo aquel terreno. Pero este circo non era un circo calquera. Sabedes a quen estaban dedicadas as funcións que se levaban a cabo no seu interior? Pois as mulleres pioneiras que en algún momento soñaron, igual que María, que o imposible podía ser posible.